Nós traballamos na casa. Así que ten sentidiño e queda na casa. Polo ben de todos e todas, queda na casa. Rapaces e rapazas, isto non é unha broma, queda na casa. Esperamos a que pase pronto. Quedade na casa. Dende o Departamento de Sanitaria pedimos a responsabilidade de todo o alumnado do IES Chapela. Polo ben de todos, queda na casa. Non son vacacións. Ola, son Aldán de Matemáticas, estou aquí na miña casa coa aula virtual. A través da aula virtual podemos transmitir perfectamente os contidos de matemáticas durante estes días excepcionais e ti, ten cabeciña, non andes por aí fora e queda tamén na casa. Ola, como profesora vosa, quería pedirvos que vos sumedes ao reto e quededes na casa. Non son vacacións, non é unha broma, é algo moi serio que atañe a saúde de moitos nós. Ser responsable, queda na casa. Ben, queridas alumnas e alumnos, non estamos de festa, isto é unha situación excepcional. Así que cumpride todas as vosas obrigas e, sobre todo, queda na casa. Quedade na casa. Que baixe a curva depende de todos. Frente ao coronavirus non saías da casa. E se tes que facelo, mantén a distancia e lávate ben. Ou sexa, sé un gato. Para non contaxiar nin contaxiarme, eu quedo na casa. Aproveita, estudia un pouquiño, vaiche dar tempo a facer cousas que habitualmente non dá. Así que para protexerte e protexer os demais, queda na casa. Ola, son Antonio Vaz, profesor de Biología. Eu quédome na casa e vos animo a que vos tamén os fagades. Traballamos dende casa. Ola, son Begoña, profesora de Tecnoloxía. Eu únome ao reto. Aínda que nos próximos días non temos clase, este non é o momento para quedar cos amigos ou para sair a pasear. Únete, queda na casa. Eu quedo na casa. Son Patricia, traballade e non saiades. É o mellor que podemos facer. Ola, te preguntarás que podes facer na casa? Pois se quedas na casa podes facer tantas cousas. Ler, escribir, ver películas, ver series, escoitar música, estudar, estar cos teus, traballar, xogar, pintar, cociñar, descansar, en definitiva, coidarte. Se vas a outros lugares, que podría pasar? Que podes facer noutros lugares? Ao final, só podes facer unha cousa, que é contaxiarte ou contaxiarnos. Entón, que será mellor? Mellor, queda na casa. Por ti, por nós e por todos. Ola, son Noa, profesora de inglés do IES de Chapela, e quero dicirvos unha cousa. Eu quedo na casa. É importante que todas e todos entendamos que isto non son unhas vacacións. En este momento, o máis prudente é facer caso que nos din as autoridades e quedar na nosa casa, pola nosa saúde e pola dos demais. En principio podenos parecer moi aburrido, pero seguro que xa tendes un montón de ideas de cousas que podedes facer estes días. Por exemplo, ler ese libro que deixabades para o verán, ou facer unha maratón desa serie que tanto vos gusta, ver algún concerto online, facer algunha tarefiña da aula virtual ou simplemente pasar tempo coa nosa familia. Eu envíovos moito ánimo para estes días e espero que consigamos que esta situación remate pronto e poidamos volver canto antes á nosa vida normal. Un bico para todos e lembrade, eu quedo na casa. Que? Como vai o conto? Non sei se sabedes que o lema do noso instituto é un verso dunha canción dun grupo galego de aquí da Ría que di escoitar, aprender e compartir. Hoxe Olga, a nosa vicedirectora, escribiu un texto na web do IES de Chapela onde di que esta pandemia pode ser unha oportunidade para escoitar, aprender e compartir. Para escoitar a toda a xente que queremos e para que habitualmente non temos o tempo que precisan.
para aprender, porque temos que seguir aprendendo e estudando, porque aquí se suspende todo, pero non temos por que suspender o curso. É para compartir desde os nosos sentimentos estes días ata as tarefas do fogar, que por certo me está matando. Entón, ánimo, isto vai pasar, vámoslo pasar nas casas, e dentro de nada pois estaremos todas todos xuntos. Lede o texto de Olga e recibide unha aperta así de grande e un bico enorme. Ola, que tal? Bueno, como vedes, eu estou na miña casa porque esta cuarentena quedo na casa. Son días nos que non estamos de vacacións, sino nos que temos que ser responsables para protexernos nós e para protexer e cuidar aquelas persoas que queremos e coas que convivimos. Entonces, eu vos recomendo que estes 14 días quededes na casa. E vos preguntaredes, que podo facer estes días sin ir ao instituto na casa? Pois moitas cousas. Eu vos recomendo que teñades un horario parecido que temos no instituto e marquedes aquelas actividades que vos guste facer e que teñades que facer. Por exemplo, un tempo para facer as tarefas escolares que o vosso profesorado vos vai a mandar a través da aula virtual ou a través do correo electrónico. Tamén podedes colaborar nas tarefas de casa, ordenar o voso cuarto, axudar a facer a comida, recoller a mesa, vale? E tamén é interesante que dediquedes un tempo a facer aquelas cousas que vos gusten, por exemplo, practicar música, debuxar, ler libros, ler cómics, incluso podes facer un cómic se vos gusta debuxar. Se todos quedamos na casa estes días, poderemos volver canto antes ao noso instituto e volver á normalidade no menor tempo posible. Así que eu asumo a miña responsabilidade e quedo na casa. Queda na casa ti tamén.